Non? Todos sabemos que na fotosíntese, estudiámoslo xa desde pequenos, hai unha conversión duns reactivos que son o dióxido de carbono e máis a auga, pois coa axuda da enerxía luminosa en un reactivo en uns produtos que van a ser carbohidratos, que son os que van a supor pois a fonte principal de enerxía para os organismos que realizan a fotosíntese para as plantas, e un subproducto como é o oxígeno, que non é tampouco unha cousa menor, porque é o este oxígeno da fotosíntese é o que despois proporciona a atmósfera, o sea, prácticamente todo o oxígeno que temos na atmósfera provén desta fotosíntese, non é co cal respiramos, non? Entón trátase dun dos procesos quizáis máis importantes que se producen na natureza. Non quería tampouco aquí, pois dun xeito exhaustivo, tratar o que é a fotosíntese natural, senón utilizarlo como pretexto, como vía para explicar un pouco a investigación que leva facendo un grupo de investigación xa dende hai moitos anos, que trátase de reproducir esa fotosíntese natural que decíamos que, a pesar do esforzo de moitísimos investigadores, ainda hoxe non se coñece con exactitude, por exemplo, todo o mecanismo, pois intentar reproducila con modelos miméticos moito máis sinxelos, moito máis controlables, onde as variables son, pois, se pode encontrar moito máis, están moito máis definidas, e somos máis coñecedores dese modelo, non? Nos utilizamos complexos de manganeso xa desde os anos 90 enlazados a bases de SIF, non? A ligando as bases de SIF tetradentadas en moitas ocasións, e o que temos comprobado é como o que temos atopado é pois como dalgúnha medida conseguimos pois a fotólise, a rotura das augas que están coordinadas, que están enlazadas aos ións de manganeso, pois axudándonos tamén da benzoquinona, que aquí vai a actuar como aceptor de fotóns. Levou a reproducir o que era fotosíntese natural a unha especie de fotosíntese artificial moito máis sinxela, con elementos moito máis controlables, donde en lugar das antenas ou aceptores de protóns que hai no fotosistema 2, nos utilizamos para benzoquinona, e en lugar do complexo oxidante da auga natural utilizamos outro máis sinxelo. Ahora ben, decíamos que isto levámoslo facendo dos anos 90, pero dos anos 90 hasta hoxe a sociedade, a ciencia e as necesidades foron evolucionando, e entón nós tamén temos hasta certo punto que tamén adaptar a investigación e evolucionar, porque hai investigación importante, ainda que sexa importante desde o punto de vista académico, ainda que sexa tamén importante desde o punto de vista de intentar pois aprender máis como é o fotosistema natural, como é o complexo oxidante da auga natural, e este podría ser unha vía para seguir aprendendo, non? As necesidades das sociedades son distintas. Hai dous elementos clave. Un deles é que desde os anos 90 hasta hoxe houve unha evolución do que é a tecnoloxía relacionada coa enerxía solar. No? Hoxe en día está xa consolidado, pois consolidada, pois moita tecnoloxía de placas fotovoltaicas que son capaces de absorber enerxía solar e transformada en enerxía eléctrica nunha medida que posiblemente sexa, bueno, de momento sexa moito máis efectiva da que nos facemos e posiblemente máis efectiva da que podamos facer por medios fotoquímicos. Eso é a discutir, se podremos chegar aí ou non, pero a realidade é que a enerxía fotovoltaica pois está moi consolidada e ten xa uns marxes, unha dimensión de, en canto a operatividade que permite pois xa conseguir moita enerxía eléctrica pois mediante esa vía. Unha enerxía eléctrica que o problema que ten é que é intermitente, pois porque solamente se pode producir de día e incluso non todos os días se vai a poder producir, non? Digamos que iso está un pouco en dependencia das situacións meteorolóxicas. Entón, a necesidade non está tanto en producir enerxía, que hai modelos para producir enerxía, sino en almacenar enerxía,
y paralelamente enter outros vías, outros sistemas de conservar esa enerxía que se sean útiles, pois, por exemplo, pois para un vehículo, para un coche. Un coche non vai a poder funcionar, bueno, con paneles fotovoltaicos moi eficientes podría funcionar de alguma medida, pero necesitamos vías para transformar esa enerxía ou para almacenar. Non é que as sociedades sexamos máis conscientes, sexamos máis ecologistas, sino que hai normativas pois de tratados de Kioto e hai normativas europeas que implican ou obrigan a unha disminución no CO2. Entón, hai que buscar como que a fotosíntese, con o noso coñecemento, buscar con esa nova situación, buscar alternativas. O sea, porque noso que necesitamos sigue sendo un modelo fotosintético onde aproveitar a enerxía solar para dar un xeito, por un lado, liberar oxígeno, pero tamén nos interesaría liberar, pois, o hidróxeno podría ser unha fonte de enerxía alternativa, podría ser tamén máis fácil que, o sea, podría ser unha forma de almacenar esa enerxía, incluso para, de transportarla, non? En particular, por exemplo, nos Estados Unidos hubo unha aposta importante pola economía do hidróxeno durante o primeiro decenio do século XXI, ainda que o hidróxeno tamén ten as súas limitacións, ¿no? Entón, hai, bueno, ten as súas limitacións, pero de todos xeitos, a idea é como se pode facer isto. Isto se pode facer mediante unha reacción que todos coñecemos xa desde unha química xeral, como é a electrolise da auga. É dicir, que conseguir hidróxeno a partir de auga é algo que se coñece dende hai moitos anos. De tal xeito que hoxe en día hai coches que teñen que tes o hidróxeno debaixo do asiento, bueno, nalgúnha parte do coche, non? Quero dicir que tense avanzado moito sobre a idea que tiñemos a mellor hai 20 anos, pois porque aquí, o sea, o avance na ciencia prodúcese pois polo interés, polas ganas que lle poñemos moitos e fundamentalmente polos cartos. E os cartos a veces móvense, ou do punto de vista, digamos, dunha implicación económica, cando hai unhas necesidades ou unhas obligacións. Se ti, por exemplo, un coche que libera pois unha cantidade de CO2, o tens que vender pois a mellor 5.000 euros máis caro que outro que non que ten unhas emisións máis reducidas, pois vas, o sea, eso derivou en que nos últimos anos hubo moita investigación e siga vendo, e fundamentalmente pois compañías americanas, compañías japonesas en particular, para traballar en este campo, non? Entonces, hoxe en día eles son capaces de almacenar hidróxeno dentro dun vehículo doméstico, ¿no? Ahí te quiero llevar a mi campo, es decir, también la química inorgánica ahí tiene un interés, porque uno de los sistemas de almacenamiento de hidrógeno que se ha estado ensayando últimamente son justamente los MOC, por ejemplo, en donde pues la cantidad de hidrógeno que se puede realmente almacenar es bastante alto. De hecho, hay algunos investigadores en Estados Unidos que han patentado muchos sistemas de estos justamente por la alta capacidad de almacenamiento de hidrógeno. O sea, que la química inorgánica no solamente podría producir el hidrógeno, sino manipularlo y procesarlo, sí, posteriormente. Hay varias alternativas, o sea, está o de almacenar o propio hidrógeno y está también la opción de transformarlo en outro combustible fósil, ou non, fósil non, outro combustible tipo combustible fósil que este máis adaptado, digamos, aos sistemas de producción que nos hoxendía temos na sociedade, ainda que un combustible que despois pois o que se poda pois procesar e finalmente remate pois nun proceso de combustión para liberar enerxía, non? O sea, existen distintas alternativas. Pero bueno, é un campo moi interesante, donde hai tamén bastante financiamento e bueno, pois donde a mellor tamén nos podemos temos un camiño. Unha pregunta. Bueno, pues entonces, gracias, Marcelino.